que di Casado que en Cataluña hai profesores que teñen a orde de non deixar ir a rapazada ao baño se falan español. Eu creo que o fan para que mexen por eles e así recoñecelos pola rúa, non? Porque o de bordarlle algo na roupa, unha letra ou un símbolo, xa estaba collido. Entón dixeron, mira, que mexen por eles e así xa sabemos quen son os que falan español. As Casado, mira unha pregunta. Ti non estudiarías en Cataluña, non? Digo porque, por onde pasas ti, tío, cheira que fede, neno. Buah. Eu como parlo catalá e falo o que faga falta a min, déixame vir mencionar. Xa ves que estou mencionando agora mentras te conto, non é para darche envidia, que lle vou facer? Bueno. Mira, fai non mirar, Se acaso bota o olfato un pouco para atrás e vigila a ver que pasa aí, porque non te quería decir, pero pouco mal, Ala, que vaya ben, que boa falta fai.